Quedan poucos días para o inicio da Semana Santa, unha celebración que cada ano muda as súas datas. A explicación está no calendario lunar, que ditamina cales son os días da celebración relixiosa. Pero a relixión non é único no que afecta a lúa. O traballo no mar, no agro e mesmo cando cortar o pelo pódense ver afectados segundo a posición do satélite. O calendario lunar leva séculos, ou tal vez milenios, afectando e dirixindo a actividade das persoas. Un dos exemplos máis claros é o da Semana Santa, que cada ano varía as súas datas en función da posición da lúa. Pero esta festividade relixiosa non é o único aspecto no que nos afecta a rotación do satélite. As mareas vense constantemente influídas polo seu movemento, algo que coñecen á perfección os mariñeiros. Non, aquí solamente a luna sempre é no mar, cando son mareas vivas, que lle chamamos grandes ou pequenas, marea de luna, pero non para a terra nunca. Xente que vive do mar, pois normalmente sí, fai iso, ten iso como nota de saber cando é marea pleamar, cando é marea máis grande, cando é máis pequena, e sí, para poder pescar, é iso. Eu antes sí, metíase cando íbamos ao mar, e íbamos a Sardiña, a traballar ca redes, tiñenos que esperar que se metera o sol, e logo a sardiña pejábase na rede. Uns coñecementos que non se recollen únicamente en Galicia, máis alá do Atlántico tamén se emprega a posición da lúa para organizar o traballo. Rapaz, cando era chaval, porque eu aos 21 anos cumprido un servicio militar e marchei para Estados Unidos, hasta ahora. Leva lá 50 e pico de anos. Sí, porque aquela é moi grande. O mar non é o único no que influe a lúa. A súa rotación chega a afectar mesmo o crecemento do pelo. Por iso, moita xente observa ben a súa posición antes de acoder á perruquería. Faino, iso sí, quen está en disposición de cortalo. Non podo corto o pelo, xa non teño moito. Non teño moito, pero seguro. Xa tuve, porque agora tamén era un chaval